Había unha vez unha escritora que tiña moitas ganas de escribirlle un conto a tres persoas moi importantes para ela. Estas persoas chámanse Mariña, Xosé e Ita. E despois de moito tempo, finalmente ese conto chegou. E ese conto é o que nos vai acompañar hoxe. Xandra, a landra que quería voar. Pero antes de contalo, imos presentar a Xandra. Xandra é esta landra tan feitiña que un día caeu dun carballo, que é onde viven as landras. Ás veces, Xandra chouta onda min e levo aquí, comigo, neste colgante, que é un agasallo da miña familia. E outras veces levo a Xandra comigo aquí, levo a comigo da man, a soñar e a voar. Esta é a Xandra que soñou, que imaxinou Paula Pereiro Carreira cando comezou a darlle luz e cor a este conto que agora vos imos contar. Estamos preparadas? Comezamos. Atención. Encima da vila, na Serra do Courel, danzaba, nunha das polas da carballa máis vella do lugar, unha landra que sempre estaba a mirar curiosa cara ao ceo. Naquela carballeira centenaria, a familia numerosa das landras soñaba coa chegada do feliz día en que por fin caesen ao chan, pois ese era o único xeito de superar os mareos e as vertixes do vento feroz da invernía que estaba para chegar. Mais Xandra, a landra soñadora, só quería voar. Se caedes, habe de ser boa mantenza para os porcos, para os xabaríns e para os esquíos, advertiulles. Non ha ser tal, as amigas follas sempre nos preparan unha camiña protectora para non nos mancar ao caer e un cobertor para nos agochar. En chegando o outono, as landras comezaban a mudar a cor verde do seu abrigo de pel por un mantón pardo escuro que anunciaba a hora de se deitar para sempre no leito do chan. Mentres tanto, Xandra ollaba sen descanso para o ceo, na procura da amiga Andoriña que chegara no comezo da primavera, cando ao canto do cuco, para aniñar disimuladamente no balcón da casa do poeta. Marcharan correndo xa a primavera e o verán, mais Xandra non podía esquecer aquel segredo que coñecera a través do peteiro da andoriña sabia e que só ela coñecía. Cada novo día voaba coa ollada e coa imaxinación cara ao ceo inmenso da beleza. Cando o sol vaia perdendo forza e as primeiras pingas anuncien o outono, nos cumios da serra da Devesa que te acubilla, da forza do vento, pintarei un arco da vella para ti na miña despedida, desvellou a andoriña viaxeira. Nunca vin o arco da vella, E se o pintas do outro lado da montaña tampouco o descubrirei contigo, respondeu un pouco enfurruñada Xandra. Sóñao. Deséxao con todas as túas forzas e conseguirás descubrilo. Así lle falara a andoriña viaxeira aquela mañanciña en que, como cada ano, chegara ao Courel á procura do seu niño construído o ano anterior. Xandra sabía agora que o tempo bulía o desexado encontro da chuvia e do sol, porque as andoriñas xa voaban baixo. Así que decidiu ignorar as fadas burlonas das outras landras orgullosas que tentaban tirarlle da cabeza aquela idea que xulgaban como unha tolería. Que cousas se che ocorren, Xandriña? Voar unha landra, donde tal se viu? Ti é máis a túa toleirona imaxinación. Vémonos aló embaixo, ao quentiño, nos lenzos da carballeira, querida Xandra. Xandra non lles atendía aos contos. Cando, na súa caída, desde a carballa, as compañeiras escorregaban, brincadoras, polo bambán das polas da árbore. Nin tampouco cando ensaiaban retortos pinchacarneiros sobre as follas esvaradías que comezaban a se mollar coas nacentes xeadas nocturnas. Xandra pechaba os ollos e soñaba con voar. Repetía para sí, sen descanso, as palabras da andoriña naquel día da súa visita primaveral. Cando o sol vaia perdendo forza e as primeiras pingas anuncien o outono, nos cumios da serra da Devesa que te acubilla da forza do vento, pintarei un arco da vella para ti na miña despedida. Chegou a luz miúda dun novo mencer, entre o tempo morno do outono e os primeiros fíos bailadores da auga amiga das nubes, e unha mañá, cando aínda non estreara a ollada da alba ao ceo, escoitou o compás do canto do coro das bubelas. Upupu, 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 upupu. De seguido, chiaron os reiseñores e mailos cucos. Cantaron as lavercas nun voo brincador que, entretecendo unha colorida multitude de ás, contaxiou no baile o piar rebuldeiro das lavandeiras, os verderolos, os ouriolos, os ferreiriños e os paporroibos. Xandra, emocionada con aquel balbordo celeste, camuflado entre as pingueiras que estreaban unha nova tempada, pechou os ollos disposta a voar. E de súpeto sentiu como o seu corpo esbelto ascendía e ascendía, oscilante nun bambán aéreo musical, até se iluminar o ceo outounizo cun abraiante arco de sete cores. Chove para que eu soñe. E colorín e colorado, este conto xa foi contado. Ogallá vos guste moito. Até outro día.